Ola, que tal? O meu nome é Héctor Cajaraville e quería falarvos un chisco dun home chamado Florencio Delgado Gurriarán, que é este señor que aparece aquí na foto e que ademais é o autor elixido para ser homenaxeado no Día das Letras Galegas deste ano 2022. E Florencio Delgado Gurriarán foi un poeta moi importante, pero tamén foi o promotor de moitos proxectos culturais centrados en Galicia, pero desenvolvidos no exilio, é dicir, lonxe da nosa terra. Pero diso mellor falamos logo, porque antes quería contarvos que Florencio Delgado Gurriarán naceu no ano 1903, e dicir, hai xa algo máis de 100 anos, en Córgomo, unha aldea do Concello de Vila Martín, na comarca urensá de Valdehorras. Por ese motivo, tamén é coñecido como o poeta de Valdehorras, porque, ademais, moitas das súas composicións poéticas falan sobre as paisaxes desta comarca, sobre as súas xentes e sobre os seus elementos máis representativos, como o viño ao que Florencio Delgado Urriarán lle dedicou libros enteiros. Florencio naceu nunha familia con certas posibilidades económicas, e por ese motivo, hace máis de ir á escola no seu corgo natal, tamén recibiu clases na casa, algunhas delas por parte do seu propio pai, que era un enxeñeiro agrónomo de certo prestixio. E, en a amplia biblioteca da súa casa, foi onde Florencio tomou o primeiro contacto coa literatura galega e tamén co galeguismo, é dicir, unha corrente de pensamento e acción que defende e promove os trazos que conforman a identidade galega, entre eles a lingua. E, aínda que non fose frecuente na época, foi nesta lingua en galego na que Florencio recibiu as súas primeiras ensinanzas. Debido ao traballo do seu pai, e só con seis anos, en 1909, marcha a vivir á cidade de Ourense, e, un pouquinho despois, con dez anos, tocalle facer unha mudanza aínda máis longa. Neste caso, a Palencia, en Castela, onde votará o resto da súa adolescencia e a primeira xuventude. Alí, en Castela, neste caso en Valladolid, estuda a carreira de Dereito. E uns poucos anos despois de acabala, en 1928, é cando regresa a súa casa de Córgomo, en Valdeorras. E a pesar de vivir lonxe de Galicia tantos anos, E o seu sentimento galeguista non só non se perdeu, senón que se intensificou. E por ese motivo, coincidindo co seu regreso á terra, empeza a participar en actividades culturais de todo tipo e publica tamén as súas primeiras obras poéticas. E, pouco despois, inicia tamén a súa actividade política dentro do partido galeguista, que é a forza na que el ve mellor defendidos e eh, representados os ideais que defende, o desenvolvemento de Galicia, a defensa da identidade galega, o dereito do pobo galego a decidir por si mesmo o seu futuro. Pero en 1936 comeza a Guerra Civil, que en Galicia axiña se converte na ditadura instaurada polo bando vencedor, o bando franquista. E os membros máis significados e máis destacados do Partido Galeguista, como o propio Florencio, convertense en inimigos do réxime e teñen que fuxir para non ser enlevados ao cárcere ou assassinados. E Florencio marcha primeiro a Castela, onde vivira, pero logo traslátase -so ao Porto, en Portugal, e desde alí embarca cara a Francia. Unha vez alí, en Francia, decide regresar de novo a España para loitar contra o bando franquista desde Cataluña, desde Barcelona. Pero a ditadura de Franco acaba por impoñerse en toda en toda España en 1939 e Florencio foxe de novo a Francia. Pero a súa viaxe non remata aí. Xunto con outros exiliados galegos E do resto de España, colle un barco, o Ipanema, que o levará finalmente a México, é dicir do outro lado do Atlántico. E ali, en México, e Florencio ten que gañar a vida como pode, e desempeña todo tipo de traballos. Sobre todo traballos relacionados coa venda de produtos de calquera clase, desde calzado a fertilizantes, xamóns, aceites, pólizas de seguros, roupa, e, e será grazas a un destes traballos como coñecerá a que logo vai ser a súa muller, Celia, tamén de orixe galega, e coa que terá cinco fillos. Pero máis ala de traballar en todo tipo de oficios para sobrevivir, eh, Florencio axiña toma contacto coa intelectualidade galega de México, é dicir, cos exiliados que, como a él, teñen en quedanzas culturais e gana de facer cousas polo país, eh, polo país do que tiveron que fuxir. Eh, deste xeito, Florencio Delgado Gurriarán vai participar na posta en marcha de dúas publicacións de enorme importancia na historia da cultura galega e por un lado a revista Saudade e por outro, e máis importante aínda, a revista Vieiros. Ademais, segue publicando os seus libros de poemas, axuda que outros autores publiquen tamén os seus, traduce ao galego textos poéticos de relevancia universal, serve de ponte entre os membros do exilio mexicano e, e argentino e de outros países e os intelectuais que quedaron en Galicia e que pouco a pouco comezan a desenvolver proxectos dentro do propio país. A finais da década de 1960, e concretamente no ano 68, cando a dictadura de Franco xa empeza a mostrar certos síntomas de esgotamento, Delgado Gurriarán regresa a Galicia e visita a aldea de Corgo, onde nacera e onde aínda lle quedan algúns parentes. E aínda volverá dúas veces máis a España, pero só de visita, só de pasada, porque xa toda a súa vida está vinculada a México. E nos últimos tempos, superado xa os 80 anos, Eh, Florencio segue publicando libros de poesía en galego. E entre eles un de homenaxe a Castelao, a quen sempre considerou o seu mestre e o seu referente ideolóxico e cultural. Finalmente, Florencio Delgado Gurriarán falece en 1987 aos 83 anos, na casa dunha filla súa que vivía nos Estados Unidos. As súas cinzas foron trasladadas primeiramente a México, desde os Estados Unidos e pouco despois o seu corgo monatal, tal como el pedira expresamente. Agora, grazas a este recoñecemento que supón ser escollido o autor ao que llevan dedicar as letras galegas no ano 2022, a súa figura volve a ocupar o centro de atención. Pero máis alá da homenaxe persoal, a elección de Florencio Delgado Gurriarán permitirá coñecer máis en profundidade o enorme labor cultural desenvolvido polos exiliados galegos en México, e tamén nos outros países eh, do resto da América, onde se mantivo viva a chama da nosa cultura nunha época en que a situación política en Galicia non o permitía. Agardo que a descoberta de Florencio Delgado Gurriarán, da súa obra literaria e do seu legado cultural, vos interese e vos emocione tanto como a min. Unha aperta.